E despedímonos coa agrupación folclórica Colexiata do Sar de Santiago. Vai interpretar a Muiñeira da Revolta e Xota de Vilamayor. Combínanse estes dous estilos que son moi coñecidos e pertenecen ao noso folclore tradicional. Combínase a música da gaita coas cantareiras e as pandereteiras. Moitas gracias e moi boas noites.